Buenos días, primero de todo, enhorabuena por esta victoria y por quedar primeros de plata. ¿Cómo te sientes como entrenador tras haber conseguido ese logro? Buenos días, pois gracias, pero xa che digo, este é un traballo que levamos 2 anos desde que empezaron un colegio sin saber ni días de balonmano, que hoxe estén conseguindo isto, pois é un logro para eles que, a verdad, o merecen. Bueno, ¿cómo te sientes con el equipo a lo largo de la temporada? ¿Qué tal? Ben, foi con altos e baixos, de repente empezar a xogar con equipos que estaban luchando polo mesmo objetivo que nós, e agora pues, nos queda dentro de 2 semanas un partido importante para conseguir o premio final, que sería para ela xogar esa Final Four. Bueno, también me dijeron que los primeros partidos de la ida y la vuelta de esta fase han sido muy duros. ¿Cómo lo habéis afrontado? Sí, eu creo que viñan de xogar os partidos e de ganar con diferencias que bueno, son cosas que pasan neste deporte. De repente se empezaron a enfrentar a equipos que luchaban por acabar de primeiras e a igualdade era máis que mínimos detalles che daban un partido e hasta que superon darse conta de onde estaban e a seriedade que xa tiña, bueno, creo que aí foi onde se deron conta despois de perder contra Lavadores, cambiaron o chip e desde aí non perderon un partido e conseguiron este objetivo. Bueno, ¿cómo ves de cara a ese partido que os da el pase a la Final Four? ¿Cómo lo ves? Bueno, pois para elas é un premio, pero que creo que queremos alcanzar un premio maior que xogar a Final Four. Eu creo que facer as nosas cousas e intentar ser o mellor equipo e se elas ganan porque son mellores, pois nada, pero que non nos quede nada porque ao final ao ser un partido hai que dalo todo, punto. E se ganas, ganaches, e se os outros foron mellores, pois o mereceron, pero bueno, nós temos que luchar por conseguir ese partido. Bueno, pues suerte, ojalá paséis a la Final Four. ¿Quieres añadir algo más? Nada, suerte a todos os equipos que están aí luchando, ao infantil que xa está para xogar a Final Four, o cadete que mañá ten que dar a última puntalada para xogar tamén unha Final Four, o senior a ver se espabilan e tamén xogan unha Final Four, e ao final foi pues, para o club que casi todos os equipos estén en Final Four é un logro e a verdad que moi contento. Bueno, gracias por el tiempo, chao. Gracias a vos.